ao final da relación empecei a notar, pero os síntomas de que algo ia mal empezaron moito antes. Unha persoa que te quere non che vai dicir o que tens que facer, nin te vai deixar de querer porque non fagas o que che di. Chegaron 40 chamadas perdidas súas. Eu non estaba facendo nada. Pero cando puxei o teléfono, puxo-me a parir, dicindo onde estaba e con quen lle estaba poñendo os cornos. Os celos son vistos como un acto de amor por moitas adolescentes. Hai unha parte da violencia de xénero que é invisible. As adolescentes contan que teñen un problema co seu noivo, están moi mal e sofren os efectos da violencia, pero non o identifican como tal, senón que a xustifican por amor. Pensas que se pon celoso é porque che quere. Tamén, por exemplo, dixe que non pones determinada roupa porque che van mirar moitos mozos e así, aos poucos, vanche quitando liberdades. A casa e sair cando ele parecese oportuno. É algo moi sutil, non te vas dando conta de como vai pasando. E o control confúndense con amor. Moitas das cancións que escoitan e cantan contribúen á dependencia. Hai letras como Branco e Negro de Malú con frases como "Es ti que me fai chorar, pero só ti que me pode consolar". Son moi machistas. Pedíame perdón. Dicía que me quería e que me necesitaba. Aínda que foi moi duro, tiven que deixalo.